Falamos agora de arquitecturas efémeras, un bello palco de música convertido por uns días nunha nova praza en Pontevedra. O espazo público é o lugar do encontro, do diálogo e tamén do conflito social. O Concello de Pontevedra quiso reflexionar sobre esta idea cos propios cidadáns e decidiu reactivar o vello palco da música da Alameda, unha construción de principios do século XX a que se lle volveu a vida por uns días. Encargóuselle un proxecto de arquitectura efémera ao estudo RVR. Resolveron construir esta rampla, unha estrutura de madeira de pino ruso moi doada de montar que responde a varias premisas. Unha que sea unha construción modesta, sencilla, que non competira un pouco ca arquitectura do quiosco, e a segunda cousa importante que sea reversible. A rampla mellora o acceso ao palco, pero tamén serve de espazo de xogo para nenos, de lugar de conversa e tamén de intervención artística. É unha plataforma para quen queira ocupala, como esta cidadá. Despois de participar nun obradoiro sobre a cidade, decidiu transformar esta árbore nunha columna máis do palco. Aquí tenemos uno de los cisnes que había en las palmeras, que ahora solo hay patos, pero en aquel tiempo, en el año 54, había cisnes. Esta outra veciña tamén axudou a reconstruir a memoria fotográfica de Pontevedra. Rescatou do seu álbum familiar imaxes do pasado da cidade e dos seus veciños. No palco digitalizáronas e agora pódense ver na web memoriasdepontevedra.org. Conferencias, xogos e unha pequena biblioteca completaron esta experiencia. Efémera no tempo, pero sólida no propósito, o de habitar o espazo de todos. O 90% da construción da cidade é unha construción puramente especulativa, co cal o espacio público é normalmente o residuo desa construción. Nesas marxes resiste aínda este palco, aberto sempre a quen queira subir.